Sodes poucos e cobardes. Unha nación de gando doado de manter en orde. A noite é fría e a chaira ideal para enterrar os corpos. A noite é fría e a lúa clara para acertar o tiro. I like cocks. Jerk them off, sack them off, having them stuck in my ass. I was born that way. It's a question of manners. Mine are very marked, but I can conceal them if I try. I like cocks! Jerk them off! Non quero rir. Teño os labios podrecidos de riso amable, do lamentable xesto de comprensión obrigada, de satisfacción mercada a baixo prezo. Preciso cuspir, non quero rir. Cuspir sen metáfora, sen adxetivación, sen encabalgamento. Só cuspir, sen circunloquio nin pé de páxina que argumente a miña demanda. Non preciso xustificarme. Abóndame coa dor para saber que aínda sigo vivo. Coa terrible sensación que fica na miña lingua, de sequidade nos meus labios, de aspereza na miña gorxa, cando a impotencia adereza as rúas do meu país. Velaquí a miña traxedia, condenada a bailar na pista, obrigada a adornar co meu corpo o cortello administrativo para facer bonito. Ao meu pai mataron os fascistas. Non podo falar disto, porque estamos en democracia. Pero en democracia non se pode dicir que non se pode falar disto. É o paradoxo da ética. No meu país, a tolerancia consiste en esquecer. Por iso non podo preguntar onde xace o corpo de meu pai, nin pedir contas dos agarimos esvaídos, dos bicos murchados, dos aloumiños perdidos. Odio bailar. Odio esta corrente que enpreixa os meus pés. Odio este corpo que me encerra voraz. Estarei bailando todo o día ata caer. E que direi? Preciso berrar, non bailar. Preciso dicir, non bailar. Preciso falar, non bailar. Os pés afóganme. Léanse o corpo e non o corazón. Os beizos. A lingua. Miña nai morreu de cansanzo, pregando nas escaleiras das casas dos liberais que defenderon o populacho. Rebentou cargando un caldeiro de auga sucia e non se podía tirar na rúa porque deslucía o adoquín. Houbo un tempo en que baixo os adoquíns había praias de area fina. Hoxe están pringados co aceite do trafego dos que mudan de dirección. Fiquei soa. E vin na televisión unha muller negra en Sudán, cos peitos rechumidos. E ao cabo dun pezón murcho e agretado, os dentes apreixados dun meniño morto. Cun xesto terrible de ansiedade a nai choraba, cos dentes do cadáver aínda fincados no peito. Choraba e faláballe, coma querendo espertar, coma dicíndolle que voltase daquel sitio, daquel lugar. Pobre analfabeta. Non sabía que Deus esgotara os favores co seu amigo Lázaro. E a fin de contas, quen ía lembrarse daquela negra en Sudán? Ladies and gentlemen! Unha negra en Sudán, en Sudán unha negra, para negra unha moeda, por favor. Unha moeda para negra. Pouco é. Para os clásicos, a traxedia acontecía cando morría o heroe. Hoxe acontece que non os temos. E a traxedia é que continuamos vivos. Quen pode aturar este terrible peso? Sen erguer ollada. Sen levantar o espírito. Esa cousa que se revira por dentro, cando o noxo che cuspe no corazón e che di: estás viva e non falas. Estás viva e bailas. O son das tarxetas de crédito e do poliuretano que ailla os nosos corazóns dos cómodos prazos aos que bendices a túa conciencia. Enterraremos os vosos corpos en escuras tumbas que agachen os vosos nomes. Borraremos a vosa memoria, a vosa identidade. Non haberá nin lápida, nin cruz, nin pedra que vos sinale. Que diga, aquí xaz alguén. Ninguén a saber de vos. Tan só o vento que non fala, tan só a noite que non ve. E así han quedar as vosas fillas, as vosas viúvas, cegas e mudas. Como podo falar da miña traxedia? Se son unha páxina en branco e non teño palabras que cubran os meus labios. Preciso dun adxetivo que me agarime. Quero amar. Saberme amada e poder descansar cando caia a tarde. Miña querida nena, dous puntos. Cando leas esta carta os teus ollos se encherán de bágoas porque non terás un pai que mire por ti. Punto. De hoxe en diante debes camiñar soa pola vida e mirar as túas costas, coma, pero por riba de todo mira de fronte. Punto. Dille á tía que venda a casa e as terras da Frouxeira antes de que volas rouben. Punto. Cos cartos, marcha á cidade, non quedes na vila. Punto. Estes canallas irán por ti. Punto. Teu papá que te quere máis que nada no mundo. Punto. Quizá. conseguise, tan só conseguise determe un instante, un mínimo sopro, quizá tería posibilidade de atopar alguén. Pensas que vou deixar que descansen os teus pés? Que consentirei un minuto, tan só un segundo de paz para os teus músculos fatigados. Un instante de acougo para os teus pés feridos. Doen os pés. Bailarás co corazón. Está exhausto. Ata sangrar. Non podo máis. Querida Ofelia, París é precioso. Todas as tardes vou a Pont-Neuf a tirar pétalos de flores. E alí fico horas apoiada no beiril da ponte. E fito o Sena baixar, agarimando coa súa lingua de auga as miñas flores. A vida é tan pracenteira aquí. O tempo nunca pasa. Só un recendo a solpor quente, silencioso. Ao caer a tarde, o sol alumiña as pedras de Santa Eustaquio e as parellas pasean polos seus xardíns. Sentan discretas baixo os ameneiros e as horas fican prendidas entre os susurros dos amantes. Cando morras, ven a París. Podemos pasear xuntas polo bulevar dos italiáns. Pensabas que podías vivir á marxe, que a merda das cloacas non che chegaría ao pescozo. O teu tenro pescozo de nena que papá nunca bicou. Miña querida filla, dous puntos. Teño que aproveitar a oportunidade de enviarche esta carta polo crego, que veu esta tarde a nos dar confesión. Punto. Non teño nada de que me confesar, coma. Sempre mirei por coidar da tua nai e de ti, coma. E por obrar con toda a decencia que me permitiu a vida. Punto. Estou preso con outros 4 homes. Punto. O máis vello deles é de Ortigueira e coñece a tío Adolfo. Punto. Xa sei como remata isto. Punto. Cando me trouxeron a Coruña escoitei tíos a primeira noite. Punto. Lévannos á praia e alí fusílannos. Punto. O único que lamento é non poder ver como medras e te fas unha muller. Punto. Nunca esquezas o pasado. Coma. E lembra estas horas tráxicas que quererán borrar dos libros para encher o país de páxinas en branco. Punto. Teu papá que te quere. Papá non está, pequena puta. E o tío Hamlet é un pobre cobarde que se laia día tras día por non facer nada. Se me coñecese, tal vez. Pobre Ofelia. Nunca te ha coñecer. Non é quen de ver máis aló do seu nariz. Se me bicase, eu podería deixar de bailar. El pensa que un gran home, detido no seu pensamento elegante. Pero á fin, é un pusilánime. Non me importa. Non ten corazón. Tamén eu son cobarde. Querida Ofelia, que che podería eu contar das maravillas de París? A outra tarde na Pont-Neuf, mentres eu apoiada no viril da ponte a tirar pétalos, E con eles os meus soños, apareceu el. Un home cabaleiroso que se apresurou a resgardarme da chuvia. Cantas bágoas para mollar o meu corazón murcho. E así, como o céfiro da tarde tibia que anuncia a inminencia da primavera, chegou el, <laughs> sen eu sentilo, a protexerme do orballo que comezaba a caer. É alto. É vigoroso. Convidoume a cear nun pequeno restaurante da rúa do Faubourg Montmartre. Magret du canard con mel de acacias e uns exquisitos feuilletés du saucisson chaud con raisin du Corinthe. <laughs> E para beber, un bordo tan aromático como as rosas do xardín real. É o que ten París. Aquí todo é fermoso. Cal é a cuestión? O asunto central da miña derrota. No centro da miseria observo un exquisito cortexo de cadáveres. Deambulan polas rúas do meu país. Escoito as súas pegadas. Escoito os seus laios que se derrotan polo asfalto. Acaso non son eu un cadáver? Un corpo baleiro sen alento e co sangue enfermo de prosperidade, poliéster e algo de metacrilato. Observo cos ollos mudos de silencio esa reunión de heterodoxos mercaderes de ideoloxía, comerciantes de esperanza que disputan con elegancia os despoxos da ruína. Non fica nada! Apenas sobre os restos da antiga fortaleza, un retallo, un esgazo de patria que corre aprixado a un mastro. Mentres, no discreto piso dunha moderna urbanización, Antígona dispensa apelacións ata o final con dereito a copa. Aquela boca que anos atrás incendiaba discurso. Aqueles labios tersos que hoxe agrietados apenas conseguen agochar unha fedorenta xinxivite. Sobre os restos da antiga fortaleza, o vento zarandea unha bandeira. Xa non se adiviñan nela cores, nin brasón, nin figuras. Os vermes devoran todo, os víveres, as roupas, as follas dos libros que unha vez tiña, as partituras dunha música xa esquecida. Pola súa escolta de librepensadores pelexa e apura por aproveitar as migallas do que vai quedando. Non preciso ir ao Oriente Medio nin recorrer os Andes de norte a sur. Non preciso visitar os suburbios de Manila nin os arrabaldes de Sao Paulo. A podremia está na casa! E mentres a vida se desangra e morren os nenos no deserto de Afganistán, a miña patria disfruta feliz a rebaixa do seu crédito hipotecario. En pretérito, o meu país observa os amaños entre Capuletos e Montescos. Mentres Edipo, astuto, sabe negociar unha saída para o seu futuro político. Querida Ofelia, a felicidade marcha como chega. En silencio e sen avisar. Hai xa 2 semanas que non vou cear ao restaurante da rúa do Faubourg Montmartre. E tampouco me atrevo a ir a Pont Neuf a tirar pétalos. Hai 2 semanas Paseaba eu polo bulevar Haussmann cando, inexplicablemente, as beirarrúas comenzaron a ateigarse de inmigrantes. Estas son xentes de tez escura e hábitos indecorosos. Estragan calquer instante de romanticismo e delicadeza. Imaxina, 237.923 deles están deitados neste momento nos xardíns das Tullerías fronte ao Palacio Real, sen facer nada, deslucindo a beleza do parque. Esquecín o meu nome. Miña data de nacemento. Non teño pais nin irmáns. Non teño roupa, nin fame, nin sono, nin sede. Son un despoxo. Son aquilo que fica despois de descubrir que Ulises violou a Penélope até reventarlle o útero. E que por esa razón fuxiu e nunca tivo intención de regresar. O outro son falacias de comerciantes, enganos de brokers de bolsa. Oh, se esta demasiado sólida masa de carne puidese abrandarse e liquidarse, disolta nos excrementos que asulagan a miña nación, diluído en ouriños e feces, cuspes e restos corporais, diluído en fin sen memoria, disolto sen recordo, diluído sen pensamento, absorto. Perdido. Non ser nada. Nada. E deixar de sufrir. Observas o teu amado poeta. Resulta patético cos seus versos quebrados. Cos seus versos quebrados, co seu lirismo de saldo. Hai séculos que lle prenderon lume a todos os poemas e que reciclaron as estrofas que non arderon. O pobre imbécil non é quen de verte, de tan enchoupados que ten os ollos de se lamentar. E ti permaneces aí, soñando unha historia que nunca se vai contar. Non podo ficar calado ou pintar fermosos campos con flores. Podería en cambio debuxar o campo de Mauthausen e os miles de cadáveres que aboan o noso esquecemento. Debuxar con palabras o silencio co que mercamos para a nosa conciencia unha fin de semana en Londres cos gastos pagos incluída a cea. Debuxar cos meus labios a ignorancia do poderoso, o poder do traidor, a traizón á verdade. Querido papá, atopei unha fotografía no fallado outra noite. Subín a chorar en silencio. Estábamos os dous na praia. E ti Collíasme nos teus brazos en alto, mentres o vento sopraba o meu cabelo. Os dous sorriamos, e ao fondo víase o monte Pindo. É unha fotografía en branco e negro do día anterior que te viñeron buscar. Aínda podo sentir as túas mans suxeitando as miñas pernas e levantándome ao vento. Papá! Cando morra, quero ir ás vellas librarías nas que ti pasabas horas procurando palabras de amor e adxectivos preciosos. Sei que alí poderei pechar os ollos e sentir a paz que nunca achei no noso país. Porque aquí, papá, non quedan palabras coas que adubiar os xantares e as sobremesas. Os poetas vendéronllas todas a un estranxeiro que colecciona antigüidades. E a xente agora non pode falar. Tan só ri. Saúda aos teus amigos esquecidos da fosa común. Meu querido papá, túa filla que te quere. Querida Ofelia, onte á noite, sentada ao abeiro da cristaleira do café na Cubón, fronte ao Louvre, vin como os soldados alemáns fusilaron a uns mozos. Eran as 9 cando os que estabamos alí os vimos chegar nun camión. Fóra, a chuvia xogaba coas follas caídas mentres eu tomaba un café noir nunha taza de Limós. Chimpáronos contra o muro da entrada e descargaron os seus fusís contra os seus corpos, que caeron coma sacos de fariña reventados contra o asfalto. Fóra, chovía e ventaba, e no café soaba algo de Mozart. E ninguén dixo nada. E a xente continuou bebendo infusión e fumando cigarros de Holanda. Mañá irei a Bretaña a pasar a fin de semana. Decididamente, París está inhabitable. Velaí a cuestión. Por que non esmorecer no solpor deste ceo enlatado e descansar nun leito plácido de tarxetas de crédito? E na pausa que exerzo entre o final da pregunta e o instante de coller aire, descubro que mortos me fitan humillados, vencidos, cos ollos secos de bágoas como apreixados nunha vella fotografía. Sobre a terra murcha deste solar en venta, xacen amoreados os seus cadáveres metálicos, resignados no seu óxido, podrecida a súa memoria. Só fica deles o pasaporte da súa conciencia. Tan só o número que designa o momento en que lles ha chegar a morte. Inmóviles, ofrécenme os seus rostros desencaixados pola indolencia con que xustificaron a venta, o saldo, a entrega, a traizón. Miña patria de epicúreos voraces, con fame de himnos, bandeiras, legados, tradicións, que engulir e cagar satisfeitos. Só unha cousa me mantén vivo. En pé. O odio. Lancei un corpo onde afundido e tamén o meu corazón. Non acepto convites a prostíbulos. Non preciso violar menores de idade para recuperar un tempo no que crin na xustiza, na liberdade. Renego da posibilidade ética do posmodernismo da poesía. Miña patria non é o lugar onde pago as facturas. Recoñézome neste solar en venta. Espido só e podrecido pola indolencia que cultivei xunto aos meus compatriotas mentres as hostes de Calígula e o seu pai arrasaron o meu país. No Teatro Nacional asistimos hoxe a unha lamentable versión gore de Macbeth, mentres un coro de cochos vestidos de tafetán aplaude e ri ruidosamente cada vez que a actriz protagonista raña a cona nun acto de presunción naturalista. E a música da charanga é tan doce e graciosa cando arrían a bandeira que os nenos non poden parar de rir e mascar chicles Superboom mentres os seus pais cantaruxan momificados un himno que non entenden. Odio esta rebaixa sen dereito a cambio. É o monopolio do oligofrenio, o proxecto de sumisión definitiva á morte do verso libre. Agora só se permite escribir pareados. Sen sentido. Despreocupados. Miña querida filla, dous puntos. Levo horas buscando a primeira palabra coa que escribir esta carta, pero non existe a que diga o que eu quero. Punto. Busquei nos dicionarios, nas enciclopedias, e nos libros vellos que había no chineiro que hai no salón. E só atopei lembranzas. Punto. Non sei como escribir. Punto. A brétema é profunda e apenas podo ver. Punto. Vai frío e a humidade pégase á pel. Punto. Hai cousas que non teñen palabras que as expliquen. Coma. Mais nesta escuridade si atopo outras para che dicir. Dous puntos. Que non baixes a cabeza cando falen de teu pai. Coma. Nin a baixes nunca cando che falen a ti. Punto. A decencia non é cousa da igrexa nin dos que gobernan, senón da xente honrada. Punto. Teu papá que te quere sempre. Punto. Cuneta de Cacheiras, a 18 de agosto de 1936. Punto final. Entraremos nas vosas casas e afiaremos nos vosos corazóns os coitelos nas vosas retinas para que vexades con clareza. Para que vexades con clareza que non hai porta nin fiestra que nos peche o paso. E mentres violamos as vosas fillas coas nosas camisas azuis, agocharemos do seu rostro ese aceno desagradable que non estimula a nosa verga. Querida Ofelia, certamente os tempos de París foron magníficos. A beleza dos seus xardíns, a grandeza da súa corte, o recendo do atardecer en Montmartre, son regalos que me acompañan nestas terras duras e frías, de xentes ásperas. Que distancia dos seus costumes bárbaros e a exquisitez de Boquerini na ópera. Vivo, querida, exiliada. país de ancianos. A xente emigra moreada en barcos mercantes. Chegan familias enteiras de todas partes que compoñen curiosas filas para chegar ao porto. Xentes mal vestidas e silenciosas. Ás veces, sento nun vello café que hai preto da aduana e alí fico horas contemplando as sorprendentes composicións que xera esa marea humana. Como pode un país baleirarse de tal xeito? Camiñan circunspectos polo peirao mentres os axentes os embarcan con rigorosidade estrita. E van todos comedidos no paso, arrastrando o que deixan aquí. E ninguén fala, e ninguén fai nada. Tristes suben pola pasarela e calados aceptan o seu destino. Velaí un pobo resignado. Non comprendo o seu silencio. E así, querida Ofelia, sen boqueriño e baixo este ceo anubrado, pasou tempo lembrando os fermosos días de París. E no meu odio sosteño a firmeza da miña condición. Son pobre, o triste espectáculo dun home, o resto dunha especie chamada nobres ideais. Tan son miserable coas mans baleiras, mais cos puños pechados. E así, arruinado do que un día pensei ter, demando o que un día soñei posuír. Un anaco de terra onde poder ler un libro de versos. E pechar o libro e saber que mañá, en calquer momento, hei poder desfrutar do recendo que o vento leva dende as costas da miña patria ata o interior do continente. Exixo na miña nuez un minuto de Mozart para vestir tanta tristura e un solpor con estrelas que agromen no ceo como nun campo de almíbares. Reclamo para o meu país a novena sinfonía de Schubert, as catro paredes da miña habitación de Constantin Cavafis, calquer epigrama de Valerio Marcial, un lenzo de Ludwig Meidner, se puider ser a cidade en chamas e unha auga forte de Otto Dix. E unha anoitecida nas praias de Casablanca, e pasear baixo a chuvia de Bergen, e rematar descansando ao abeiro da torre de Rosenquem, sentindo o vento frío do nordés. En fin, tan só o dereito a beber cando teña sede. Asentado, indolente, diluído, nas túas bágoas de cobarde diluído. Nas túas bágoas de cobarde.